Moi boa xente, que Hola. tal? Como estades? Esperemos que moi ben. Hoxe traemos un vídeo moi interesante, moi divertido, onde imos a analizar equipo por equipo as mellores fichaxes que fixeron na terceira red Tolemia. os equipos. Así que Tolemia. imos co vídeo. Perfecto, pois vamos a facer neste maravilloso vídeo un análise das fichaxes que houve na terceira da galega este ano, non? Vamos a repasar máis ou menos, así por encima, as fichaxes de cada un dos 22 18 equipos e eliximos pois a que máis nos gusta a cada un de nós, non? Sí, máis ou menos a dinámica vai ser así. Sí. Básicamente intentaremos entre todos escoller a mellor fichaxe de cada equipo, mencionando pois tamén as que nos chamaron a atención, non? Correcto. Falar dos equipos, básicamente. Pois empezamos, que vos parece, por orde clasificatorio, pero inverso, é dicir, imos empezar polo actual colista da categoría, que Correcto. que é o Silva, o SD Silva. Eu, a verdade, teño apuntado que o Silva fichou ben. A priori foi un equipo que fichou ben, pero non están saindo as cousas. Fichou moito nome, eu teño apuntado varios. Non sei ti, Vieito, que apuntaches exactamente. Pois eu destaquei a dous, Sí. ten moito fichaxe novo, pero eu destaquei a dous que me parecen xogadores moi perfil Silva. Os dous. Un é Bilal, o Sí, mitiquísimo lateral Dereito, rillote da terceira galega, Sí. e outro é Alex Ares, veteranazo histórico de Pontedeume, do xogador da zona, e que vai ser moi importante este ano no Silva. Pero se me teño que quedar con un, de todas formas quedaríame con Bilal. Joder, É que me parece un xogador do Silva, 100%. Sí, é que fichou moi, por eso digo que fichou moi ben o Silva. De feito, fichou tamén a Álvaro Rey, que xa estivera no Silva, Sí. ou outros futbolistas como Rubio ou Adri Vázquez. Pero eu de todos estes, que tamén teño a Billy, evidentemente, teño a Moure. Moure, coñécelo ben ti, Mou tamén. José Moure. Sí, Sí. é do ano 98, foi capitán do Deportivo no seu día, e pareceme un tipo espectacular na medular. Escoita. Dime. Creo, sempre faz moi ben todo, pero creo que é do 97. Pode ser que sexa do 97, que teña un ano máis que a nós, pero bueno, De feito, estou seguro disso. vale, pois é do 97. É uns cuantos Pero máis o tipo que a mí. é un mediocentro, vamos, teño por aquí. É pequeno, Sí, é pequeno, pero ten moito percorrido, Tosco, rella moito grande, campo, moi grande. moito carácter, un clásico da terceira, de equipos da Coruña, da zona da Coruña. Eu quedaría con Moure, pero tamén teño a Alex Ares, a Billy, bueno, É que Moure igual é máis xogador, non sei. Igual é mellor, por exemplo, que Bilal. Pero que a mí Eu o Bilal seguro. me tiro por eso, porque me parece un tipo que é tan perfil Silva. Sí. O sea, debería ser capitán do Silva xa, o primeiro día. Brais Lema ten moito que dicir aí. Eu quédome con Bilal tamén, Os Sí, días creo que que Brais é un Lema xogador este que- sancionado por expulsión, pois que lle den o brazalete aí a Pilar. Eso sí, temos todos claro que se Alex Ares estivese no seu prime, sería Alex Ares. O que pasa que xa é un Alex Ares un pouco máis vido a menos, está claro. Eu quedo con el. Con Alex Ares? Sí, porque eu son moi romántico. Pois bueno, Vai dar moito o Silva, eu seguro. quedo con Moure, vos quedades con Billy, así que vamos Pero con Bilal. o Silva ten que espabilar, Ten que espabilar e a priori xa che digo, traballouse ben na dirección deportiva, pero mini buggy, o porteiro tamén. Eu creo que o Silva espabila sempre. Sí. O sea, vai Sí. espabilar. Vale, pois quedamos con Bilal. Veña, Quedamos con Bilal. Pasamos a UD Barbadás. que aquí pasa o que pasa hai que darlle moito mérito, porque facer un mercado a partir do 24 de xuño, a partir de San Xoán, sempre é moi complicado. Sí, o Barbadás temos que recordar que é un equipo prácticamente feito de cero. Non sei que apuntaches ti, Vieito, por aí. No, e aparte estivo a expensas exactamente do que pasara que si descendían No playoff, ou non. Claro. Sí, é moi complicado. E a parte que despois tampouco é un equipo, non sei, pues que teña o mellor o trasfondo detrás que poden ter outros equipos, ou que sei, como por exemplo o Negreiras, que estuveron aquí, ou non sei, equipos que son máis. Sí. Ten máis capacidade, o mellor. Eu apuntei a dous rapaces moi novos, por seguir un pouco na mesma liña, apuntei a Bena, lateral dereito, 19 anos, procedente do Pabellón. Sí. Ollo con este chaval. Jorge Benavides. Jorge Benavides. Ten moi boa pinta. Xoga E pola despois tiña dereita, apuntado tamén a Iker Gómez, ex do meu Céntez. Sí. Estaba ano pasado ali, que escou 18 goles. Este ano leva un gol xa, pero é titular indiscutible no Barbadás de terceira. Unha promesa ourensana de É que 22 anos. Iker Gómez sorprendeu moito o ano pasado, Sí. foi... Bueno, a min e a Vieito non tanto. Nos metímoslo como máximo goleador da categoría. Sí, equivocaronse aí Vieito e Cabo. No, o tipo deu clases. O que pasa é que houve futbolistas que fixeron mellor. Bastante Efectivamente. mellor, como Mira, Javi Pazos, por Eu, exemplo. Sí. sí. Aí está. Estou de acordo con Vieito na a fichaxe de Iker Gómez.
está sendo é un acerto para o Barbadás, está xogando todo, das fichaxes quizás é o que mellor se está aclimatando ao Barbadás e de feito xa foi convocado ca selección galega aos adestramentos estes que houve, sabedes? A selección. Sí, teño apuntado por aí tamén a unha debilidade persoal que é Adri Presas, pero debeuse lesionar, debesen xogar dende a xornada 4, creo. Debilidade persoal? Sí, gustame moito. Media punta, zurdo, con moita calidade, bo golpeo de balón. Pasou, bueno, estivo na terceira bastantes anos. O ano pasado tamén estivo no Cente. E despois tamén apuntei a outro chaval, como fixo Vieto, que é Manuel Cougil, que ven do Pabellón juvenil e, bueno, está sendo titular nos últimos partidos, pero sí. Esa canteira do Pabellón, sempre dará nome. Sí, fructífera. É a canteira de Ourense, non? Sí, ao final. realmente sí. Dalle 2 5 anos. Por qué? Porque están cambiando as cousas na cidade das Burgas. Pau de Ourense, non? Mais ben. Claro. Pois non sei, eu creo que aquí quedamos todos con Iker, non? Sí. Sí, quizás sí. Pois Iker Gómez é a fichaxe do Barbadás, hai que telo moi en conta. Pasamos ao Centro de Deportes Barco. Non sei que apuntaxe ti, Vieito, a ver se coincidimos. Pois eu teño, a pesar de que tamén é un equipo que fichou moito, moi ben, sobre todo para arriba. Teño por aquí apuntado, bueno, ficharon a Sneijder do Vilalbés, a Diego Santín, as do Viveiro, que marcou 10 gols o ano pasado. Para facerlle competencia, sí, dixá que era o dianteiro que tiña o ano pasado, que foi importante na temporada do ascenso. Pero, se teño que destacar alguén, destacarei ao... Como se chama a xente de Gondomar? Gondomareño. Non sei. Juan, non o digades porque imos liarte. Destacarei a Miguel Freiría, 26 anos, leva varias tempadas nos Valadares, que se caen os goles. O ano pasado, de feito, marcou 14 goles en terceira división. Este ano está sendo dos mellores, a referencia ofensiva máis clara do Barco, eu creo. Tamén teño apuntado a un chaval moi novo, medio centro de 23 anos, que ficharon no Polvorín, que é Raúl Paz. Moi bon, moi bon. Que xogou fai 2 anos, eu conozo ben porque xogou fai 2 anos o Estradense tamén, xogara moi ben, e o ano pasado tamén o fixo moi ben no Polvorín. Sí. Este ano está sendo dos xogadores máis destacados do Barco tamén. Entre Miguel Freiría e Raúl Paz, joder, estou de acordo. Casi me quedo con Raúl Paz porque é máis novo e me parece máis... Miguel Freiría ten gol, pero Raúl Paz xoga moito. Eu antes decías debilidade persoal túa no Barbadás, pero eu no Barco teño unha e Vicente, que me parece un xogadorazo. O sea, o ano pasado no Vilalbés estivo 6 meses, pero creo que demostrou a súa calidad. Creo que é un xogador Eros. Bueno, ten cousas, ten moitas cousas. Demostrou no juvenil de Ponteareas. Efectivamente. Sí. No pero Vilalbés, dar o salto do juvenil de Ponteareas a chegar ao Vilalbés, que era un equipo que estaba para loitar por todo, e gañarse titularidades e minutos, xa é que demostras. Sí. E creo que é un xogador que ten a calidade para ser un xogador nuns anos diferencial na terceira. Bueno, eu coincido con Vieito, pero xusto teño a Noel Bugarín, que é outro rapaz que ficharon do Alondras, no medio do campo, apostaron forte por el e tamén foi convocado ca selección galega para os adestramentos eses que hubo, e gústame tamén moito Noel Bugarín. Está facendo ben o rapaz, pero ten un apelido polémico, Sí, os Bugarín. Poquito, Sí, pero bueno, eso, eu case coincido con Vieito e o mellor tiramos todos de Freiría, non? Mais ben. Sí. Eu Raúl Paz. Raúl Paz. Sí. Pois eu vou ser un pouco ventaxista. O gol vale moito. A un equipo como o Barco creo que lle vai facer moita falta, así que Freiría é a miña aposta. Sí, eu tamén digo Freiría. Pois eu por non vou decir a Noel Bugarín e así gaña Freiría. Freiría no Barco, vale, perfecto. Pasamos ao seguinte, que é o Juventud Cambados, Club Juventud Cambados. A quen tes, Vieito? Pois non sei, deixo buscar aquí, porque eu teño unha orden moito máis lógica, que é a orden alfabética. Creo que coincidimos. O Xuventud de Cambados. Moita fichaxe. Teño a Gregor, dianteiro ex do Celta, do Céltica, perdón, 9 goles o ano pasado, este ano estáse asentado como titular, xogador importante neste Cambados de terceira división, pero vou destacar a Noel Chaves, xogador de 20 anos, ex do Arousa. Tuvo poucos minutos o ano pasado no equipo arlequinado, pero este ano no Cambados vai ser santo seña. É moi curioso porque xa leva máis minutos este ano que o ano pasado inteiro. O tipo, joder, canteira do Celta, zurdo. A priori podría ser lateral esquerdo, pero está xogando de extremo, está xogando incluso de interior e tal. Está facendo moi ben Noel Chaves, un das señas deste equipo. El, se non me equivoco, creo que de Cambados, de feito.
Pois non sei, verdad. Tedes ese dato. Da casa. Non sei. Pois eso, el creo que chega a Burgáns para ser importante, para crecer e é moi novo, ten 20 anos. Eu quédome con el sen dúbida, a pesar de que o Cambados fichou moito, parece que ben. Era necesario tamén. E con esa polivalencia en banda esquerda, creo que é un xogador de moito futuro. O Moi polivalente. Claro, é que se pode xogar de extremo, lateral, se dominas todas as posicións do carril e ainda encima o que falabas, proba no interior. Pode xogar, está xogando aí, de feito. Eso é algo que creo que Porque é un tipo que ten moita calidade. O Cambados necesita xente así tamén, que teña esa calidade en 3/4 e tal. A min, eu quedaríme con el, non sei como vedes. Sí, eu tamén. A parte está pasando unha cousa na canteira do Celta, están seguindo xogadores moi polivalentes. Era o que iba a decir eu, é algo que está acontecendo moito por Vigo. Moito. Xogadores que xogan moitas posicións, sabes, rollo o Álvarez. Sí, eu creo que hai Hai canteira, moita xente que temos que aprender un pouco, mirar un pouco para ali. Moi ben, ti coincides, Noel. Sí, confío. Pois quedámonos con Noel en Cambados. Atlético Arteixo, que vai agora mesmo 14º. Que tes apuntado, Vieito? Hai un pouquiña cousa aquí, non duvidei Bueno, moito. eu tiña apuntado dous nomes. Vou empezar polo que non vou elixir, Ajá. que é Hugo López, alias Chucas. Chucas. Tuvo un bo ano, bueno, temporada pasada xogou no Viveiro, boa temporada, este no ano Arzugas, está ¿no? sendo moi titular no Arteixo, un central ou pivote 22 anos, bo xogador, pero vou destacar a Roy Rama, que é xogador moi talentoso, media punta, non sei onde é, por aquí cerca, non? Non o sei. No, hacia tirando hacia Coruña, creo. Vendo Ordes, non? Bueno, sí, O vendo Ordes, xogou no Rama vai moito pola zona de Sigüeiro, por aí. Sí. Estou no Sigüeiro, xogou a da canteira do Compos. Bueno, un xogador talentoso, para min media punta dos de antes. Ainda que agora xa non se xoga tanto nesa posición. E ainda que non se sentou de todo, leva 3 partidos como titular este ano, xogou prácticamente todo, e leva 2 goles xa, e creo que vai ser, que co paso das xornadas que vai ir medrando, que vai ser fichaxe a revelación deste Arteixo. Chucas Estivo no Arzúa tamén. rompeu a rodilla. Pois non o sei. Hostia, pues non o sei. Non o sei, a verdade. Non o sei, se rompeu. Agora, últimamente. No. Ah, Xa bueno. se recuperou, creo. Non o sei, non me sona, a verdade. Eu non teño nin idea. Bueno, eu no Atlético Arteixo vin que houve varios futbolistas que fixeron a transición da grela ao campo do Arteixo. Eu vou me quedar... Os raposos, convertíronse en raposos. Raúl Melo, tío. Raúl Melo, clásico de Ourense. Un clásico, Estaba no Silva. Bueno. Cantos anos ten este tío? Raúl Melo, pois debe ter xa 25, debe ter, 25, 26, Sí, por aí. debe. É que leva... Chavalín, quedalle moito. Pero Leva Eu moitos anos, xa. recordo na U. Sí, o que pasa que 21, 22. eu Sí, sempre- sería un rapaz, claro. sempre agardo Leva moito anos. del. Sempre agardo moito del. O ano pasado estivo ben no Silva e este ano pois chegaba o Arteixo para tamén xogar ben e está tendo minutos. E tamén menciono a Carlos García, o porteiro, que tamén procede do Silva. E bueno, pareceme interesante, pero casi que coincido con, se queredes quedamos con Roy Rama, que Eu vou propoñer outro nome. A ver. A ver. Vale. Sorpréndenos. Cuidadín. Vou sorprender. E vou no propoñer porque o ano pasado non puiden disfrutar moito del. Falo de Moreta, amigo. incorporación procedente do Xuvenil División de Honra do Compos, capitán, entrenou co primeiro equipo habitualmente, creo que levaba 2 anos xa entrenando con eles. Sí. E era unha aposta da canteira do Compos para Sí. facerse con oco aí en San Lázaro. Que pasou? O ano pasado tivo moito problema de lesión, non grave, pero sí que arrastrou, estuvo moi incómodo, creo que era algo do pubis, non estou seguro, e non puido ter moita continuidade. Condicionalmente, ao mellor é un xogador que necesita esa continuidade, non? Porque, bueno, Está atendo, sí, Titularísimo, agora sí. titularísimo. Xenéticamente ao mellor non é un privilexiado, digamos. Xenéticamente. Sí, pero Tirando da ADN, o de modo, pero cando ADN Compos. cando colle ese ritmo este ano pois Está o tendo, está o tendo. Eu creo que vai Interesante. Sí, eu creo que vai ser un home a falar en terceira división seguro. A min convenceme mou, Eu, se queredes, apuntamos a Moreta. Vale, veña. Sí. Inda que o ADN non... Non, eu compro xa de Moreta. Ademais vin que está xogando absolutamente todo. Está Sí, ben, sí. está Sí, titular. sí. Está xogando Sí, de sí. lateral dereito. Está pode xogando de ser? lateral. Moi ben. Outro que é polivalente. Sí, moi polivalente. Veña, quedamos con Moreta. Veña, logo. a Moreta. E pasamos directamente ao Noia Club de Fútbol de Alberto Mariano. A quen tes apuntado, Vieito?
Pois o Noia é un equipo con moita xente do ano pasado. Tampouco hai que fichara moitísimo. Bueno, Pero, bueno, marcharon pezas clave, marcharon, sí, pero tampouco se reforzou que o Noia en principio non tiña moi boa pinta este ano, eu creo. eu estou de acordo. Pero se meteu quédome con 2 fichaxes ou 2, 3 fichaxes. Destaquei a Brais Vázquez, porteiro, que é o porteiro titular. Estaba ano pasado no Betanzos, fixo, a pesar do ano do Betanzos, fixo bastante boa temporada. E ten unha papeleta gorda. Comezou o trillo, non? Xogando. Sí, xogaron, creo que xogou o trillo 2 partidos, pero non está xogando Vázquez. Sí, pero ten unha papeleta moi complexa que é sustituir a Chema Leobalde. Pero bueno, evidentemente. moi difícil, E aparte o Moi Noia é difícil. eso, que o Noia a xente xa sabe que non vai ser o Noia do ano pasado, posiblemente. Non vai ser fácil. Complicado. E despois destaquei tamén a Diego Fuentes, es do Estradense, que, bueno, é un xogador que é por aí, que ten cousiñas, que pode ser importante, leva un gol, pero eso, é un equipo que eu creo que non ten moitas expectativas este ano, despois de marcharon pezas clave, tampouco se reforzou demasiado, vexo mal. Casi, se teño que destacar unha fichaxe, destaco a de Alberto Mariano para o banco, Moi ben. porque creo que é a maneira de o mellor un club que parece que pois que este ano non houve se cadro o apoio económico necesario para facer un equipo potente, pois está ben ter un adestrador así que mira cara abaixo, mira cara a canteira, é unha alternativa aos problemas económicos, que non sei se os hai, pero parece. No, pero o Noia xa o ano pasado Iván deu oportunidades a xuvenís, creo que na base están facendo un bon traballo, pero eu vou destacar a Diego Fuentes como fichaxe, porque creo que na Estrada fixo ben sendo suplente de Gamarra a tempada pasada, e creo que vai ter protagonismo, vai ter galos, e creo que vai ser unha boa moi fructífera, unha tempada moi fructífera para o Bon de Fuentes, que no amistoso que lles puiden ver en Noia contra Sarriana, gustoume moito como foi a presión. É un xogador que me gusta, Sí. Fuentes. Eu Recórdame a Miroslav Klose un pouco. eu coincido con vos. Quero mencionar a outro que xogou ano pasado no Estradense, foi moi importante, que foi Elías Reyes, lateral dereito verdad, ano pasado, Elías. estaba xogando central con Alberto Mariano, pero debeuse lesionar No, ou algo lle a pasou. A situación de Elías Algo lle pasou. marchou do Estradense, Elías quería non renovar, pero marchou do Estradense porque chegou un día e dixo que atopara traballa, que non podía ir entrenar unha semana ya Claro, dúas. pois non pode estar indo a E entrenar. agora mesmo eu supoño que seguirá na mesma situación e non Suplente. pode, o sea, non lle dixeron vente pa aquí que te queremos igual. Sí, pero non está tendo tantos. Xogou titular os primeiros partidos e agora Porque banquetazo, Eso, eu creo que falta entrenamentos, que Claro. o traballo tal, non. Claro. E despois, bueno, Por evidentemente. eso non destaquei. Eu escoitei que Elías, non sei que hai de certo, era o mellor do equipo. Elías, Probablemente, Elías é é moi bo. bo, é moi bo. É moi bo moi xogador. bon. O que pasa é que eu non o metín por eso. O sea, Claro. no Estradense de feito quería non renovar. hasta E que por eso. En terceira división tas que Sí, por suposto. o sea, Sí. non é Sí. non é o fútbol onde xoguei eu toda a vida. Que Claro. se non podes ir, non vas. É por eso mismo eu como a vos tamén podería mencionar a Rachu, que chega do Vilalonga, está xogando moi ben con Noia, pero si vou mencionar a Fuentes, garantía de loita, e a ver se tendo máis minutos con Alberto Mariano, sentíndose importante nun equipo, pois logran mellorar quizáis no que falla na terceira, que é aumentando o número de goles. Pero me coincido con vos. Eu digo, é a fichaxe que máis se está aclimatando Noia. Bo recado para Fuentes, Non, ten que mellorar, eso é evidente. Se quere ser un dianteiro importante na terceira, ten que anotar máis goles. Duro, Equivócome, estades de acordo comigo? Estou me rindo. Eu creo que é É un bo- dianteiro Estou me rindo de ti. de traballo. Que te encanta que tes a camiseta gústame. dele e todo. No, non teño a camiseta de Diego Eu Fuentes. só teño que decir que Rachu, que é a evolución do fútbol galego de Pikachu. Pichu, Pikachu, Raichu, Rachu. Estás fatal. Saliu un novo xogo de Pokémon, joder. Quedamos con Fuentes, ¿no? Veña, Quedamos con Fuentes. Sí, Quedamos con Fuentes. Fuentes e pasamos ao Céltiga. Ollo, a ver que tes por aí. Un dos Vieito. equipos que sempre me produciron debilidade. Sí. Os da Illa. Como che Sempre gusta me gustou. a vida de praia, Sí, Arousa e por aí. Sempre me mólache. gustou a Illa, a Estrada ten moita relación Vila polo que sexa. García, polo que sexa, Porque chegan rápido ali. xa está. Chegase rápido. Claro. Teño dous destacados. Destaquei un central e un dianteiro. Central é Arnosi, central porriñés, Moi ben. que se está sentando pouco a pouco de titular. É un filial vendo da canteira do Pontevedra. Estaba no filial do Pontevedra, o Pontevedra B, fixo moi ben. É un central prometedor, que se está facendo
facendo bastante clave nos esquemas do Céltica. E teño apuntado é destacado a Sobrido, canteirán do Celta, que procede do Polvorín, que leva xa tantos goles como marcou a temporada pasada, marcou 3, leva xa 3. É un dianteiro de 27 anos, que foi das maiores promesas do Celta no seu día, e que, bueno, creo que este ano pode ser moi importante para o Céltico. Sumo máis a candidatura de Sobrido, Bueno, porque creo que o ano pasado que xogou bastante ben nos minutos que tivo. Evidentemente no Lugo B estaba Maceira, que o ano pasado estivo un grandísimo rendemento, pero creo que Sobrido que pode dar moito neste Celtic así. Tamén creo un pouco que sempre lle pasou que dicía un pouco o Cabo, que sempre foi un home que lle faltou un pouco mellor algo de gol. Sí, pode ser, sí, estou de acordo. Estivo no Estradense tamén, Sobrido. Sí, Xeración do 98. Sí. Estou de acordo con Vieito, con Arnosi. Eu quedaría con Marcos Blanco, sen ningún tipo de dúbida, era unha peza moi valorada na terceira, pero este non está sendo titular, non acaba de asentarse no equipo e tampouco lle están entrando, igual que lle entraba o ano pasado, pero non dubido da calidade de Marcos Blanco. Pero sí, quédome con Arnosi, o central de 25 anos, ou como dicías ti, estivo no Pontevedra B, e o ano pasado no Porriño marcou 5 goles. Volve este ano a categoría, xa estivo no Londras, no Pontevedra B, como dicías, e quédome con el. Paréceme un defensor moi interesante, que xa ven como máis maduro, digamos. Entón, confío na súa ficha. Eu, de todas formas, quedeme con Sobrido. Ti Sobrido, ti? Pareceme que os 3 goles do Pai de Liga, pareceme que é un moi bo comezo. Eu quédome con Arnosi. Pois vou ter que desempatar eu. Ou dicir outro xogador. Ou un adestrador, como é o caso. Porque non hai fichaxe no adestrador. Sí. Non, creo que non. Luis Carros xa estaba no Xa Celtic. estaba no Celtic. 100%. 100%. Pois entonces gana Sobrido. Pois deixamos a Sobrido por aí e pasamos a Cantarrana, a Viveiro. Que tes por aí, Vieito? Eu Viveiro, terra que me queda moi longe. Vou dicir Moi rápido longe. o que teño eu, que teño a Nacho Puente, segunda etapa no Viveiro, procedente do Polvorín, coñeceo bastante ben Eros, creo, lateral dereito, moi contundente, xogou todo o momento, é madrileño, xogou na canteira do Leganés, en División de Honor, do Getafe, canteira Getafe, sabe bregar, gústame para Cantarrana e quedo con el. Bo xogador, sin duda. Eu teño a 2 xogadores de 23 anos. O primeiro é Franco Bellomo, Sí. central de 23 anos argentino, que despois regresa ao Viveiro, ano pasado non sei se estuvo cedido, non sei, estuvo na Villa Arzúa, Cañas. pode ser? No, vale. Villa Cañas, Vale, que vale. non sei onde queda eso. No, cerca de Arzúa. No, aquí hai outro. Villa Cañas. Cerca de Arzúa. Hai outro futbolista que chegou procedente do Arzúa. Pois eso, sí. Pode ser. Pero este é un central, de 23 anos, tamén moi duro, moi rudo. Un central argentino de toda a vida, que vai ser importantísimo en Cantarrana, está sendo titular, está xogando todo. E outro que teño apuntado é Julio Ives Olivier Lansade. Lansade. Centrocampista do Polvorín, xogadorazo. Capitán xeral. Talentoso. Sí, xa é titular indiscutible en Viveiro e creo que se pode convertir nun buque insignia do Viveiro nos próximos anos. É que eu o nome que tiña pensado era Lansade, o sea, creo que é un xogador dun talento descomunal que no Lugo B fixo grandísimos anos, que creo que con Dani Galán rendiu moi ben o ano pasado tanto con Dani como con Alex Ortiz. E creo que ten que dar un paso adiante na súa importancia na terceira e creo que está no lugar axeitado. Creo que para el Viveiro que pode virlle moi ben, xogar con Alberto, ter importancia con Alberto López. Creo que ollo porque podemos estar a falar dun xogador que gañe moito peso na terceira. Eu creo que o Viveiro non se moveu ben. O Viveiro, a ver, tamén fichou a algún futbolista que non coñecemos tanto aquí en Galicia. É o que adoita facer o conxunto Asturiano. Hai un nome. No. Hai un nome. É verdad que me acabo de acordar que no Viveiro hai un medio centro que o ano pasado estivo na Sarriana, Yannick Tencu. Tencu, non? A min Yannick encantoume. ¿Verdad? No tempo que estivo en Sarria, un 6 físico, pero que tamén ten toque de balón, que pode xogar central, moi alto, moi boa planta. Creo que no estilo de Alberto é un xogador único.
pero quedámonos con Lanzade, non? Sí. Chegamos a esa Sí, conclusión. eu sí. A pesar de que Mou asegura que o Viveiro non se moveu ben, descende los Mou. Sí. Vale, pasamos ao Gran Peña. Despois de quedar con Lanzade, o Gran Peña que vai 10º agora mesmo, despois de gañar esta fin de no barco de Valdeorras. E non sei que te estive, Eito. Pois o Gran Peña é un equipo que sufreu baixas moi importantes este ano, pero ainda así está competindo moi ben. Eu de feito vimos na estrada, pareceu un equipo que arriba a mellor falta algo, pero gustarme moito. A nivel, non sei, como bloque, encantaronme. Vou destaquei a Mati Delicado, central ex do Londres, que se está facendo importante no equipo, bueno, canteirando porriño, 22 anos, pero a gran fichaxe do Gran Peña este ano creo que ten que ser a persona que faga esquecer a Dani Rosas, que non é outro Que é moi Fran difícil, López. Fran López, canteirando Celta, outro que, aparte hasta non sei se coincidiría na época de Sobrido, así un pouco no Celta, no filial e tal, tamén soneme que sí. Eso, referente tamén no seu día de canteira do Celta, un dianteiro moi prometedor. Estuvo ano pasado no Alondras, e este ano eu creo que vai ser a referencia ofensiva clarísima do Gran Peña. Leva 2 goles e creo que vai ser xogador, Sí. dos xogadores máis destacados do equipo. O sea, que po ano marcha, non? É que eu que vos iba a decir, que gusta moito a aposta que fai o Gran Peña pola canteira, por os novos talentos. Sí, pola canteira faina, pola do Celta. Polas doutros, claro. O No, tema- pero é bastante sinxelo apostar por, sendo un equipo de terceira federación, apostar por un canteirán do Celta igual. Aparte, Bueno, en E Vigo- además que despois de estar vinculado. Pero non Porque é só ten- do Celta, joder. No, pero non teñen base. Valmiñor, saca moito. É que en Sí. Vigo De hai moitos feito. rapaces. Che está a Pontevedra cerca tamén, bueno. Eu vos comentar, que o ano pasado sacan a Breo, a Dani Rosas, a Edu. E este ano, pois eu tirando por esa línea, voume quedar con André López, que sae da canteira do Valmiñor, solo xogou un ano ali, pero estivo antes... Que xogador, André. André López, sí, es de canteiras como de Ourense, Lugo, bueno, está xogando titular, marcou esta Moi fin bo. de primeiro gol. Despois teño apuntado que tamén me vale Fran López ou un tipo que non é nada novo como é Gastón Cellerino, que pensei que ibas decirlo ti cando dixeches o de facer esquecer a Dani Rosas, pero bueno, váleme Fran López, váleme Cellerino. Pero é que Gastón non, o sea, Gastón todos sabemos como é, e Gastón esquece a quen sea. Pois, a Moi mellor- bon. É o mellor fichaxe, entón, ou que? Para min, André. André tamén. Sí. Eu vin a André André, directo e enamoreime del. Sí que creo que é un ano que lle vai vir moi ben no sentido de que está acostumbrado a xogar o que ti queiras. División de honra, falábamoslo fora de cámaras, de feito. División de honra xuvenil, mira que guapo soy, non eres tan guapo, vanche vir aquí e vas levar. Estás adaptando ben. E se é capaz, exactamente, se é capaz de sacar ese carácter, ese aclimatarse ben ao que é o ritmo de fútbol de verdade, creo que ten moito talento, E sabedes a quen ten ao lado para aprender? Antón de Vicente. Iba a decir, Iba a darlle un pouco máis de épica que a ti. Ti dixéchelo como se fora un calquera, pero... Eu só vou facer unha cousa para escenificar o meu voto. Sí, André López. Pois quedamos con André López. Veña, va. Veña, pasamos ao seguinte equipo que non é outro que o Atlético Coruña Montañeros. A ver que temos por aí. Que te estive, Eito? Que apuntaches? Era difícil aquí, Sí, complicado. Eu apuntei a David Carreira, medio centro, que, bueno, ano pasado xogou moito no Fabril, canteirando o Dépor, pero, de feito, fai 2 anos en División de Honor no Dépor foi un xogador destacadísimo. Sí. E pareceme que encaixa moi ben no esquema de Jairo. Está sendo titular, e aparte creo que é un destes xogadores tamén, como xa teño dito outros noutros equipos, un xogador destes que se poden dar as condicións para que faga carreira longa Sí. no Montañeros. Houve xente que se sorprendeu bastante de que baixase a terceira ref. Esperaban que este ano xogase máis no Fabril, confiaban moito en David Carreira, Sí. pero é unha fichaxe de luxo para este Montañero. Sí, Sí. e bueno, o ano pasado non tuvo moita participación tampouco, e mellor por aí tamén un pouco. E despois tamén, outra fichaxe importante é Juan de Dora, que vai ter moita competencia arriba, pero bueno, o ano pasado leva moitos Juan anos, de Dora. leva Juanciño. moitos anos moi bons en Betanzos, o ano pasado mismo, a pesar da temporada de Betanzos foi, bueno, O mellor. o máis destacado, sí, o mellor do equipo. Tamén 27 anos, solo leva 3 partidos de titular, porque eso, ten bastante competencia, pero se leva 2 goles. Sí. De todas formas, eu quedome con David Carreira.
Claro, é que é o que iba a decir, eu teño apuntado tamén ao Juan de Dora, pero ten moi complicado xogar, porque ao final xogar vai xogar sempre, Sí, pero e vai como marcar titular, goles. Sempre non, porque xogar vai, ten que xogar sempre, porque é un xogador dunha calidade tremenda, sobre todo a hora de definir, pero claro, tes a Pape, ese Jairo que non lle dá por xogar con dous dianteiros ou mover a Juan ao mellor a banda ou así. Non ten sentido tampouco se a cousa No. funciona, cambiar o esquema. Claro, entón- Se a Pape, que é o que hai, sabes? E tamén Que veñen de apañar 4 goles na casa. Sí, bueno. Sí. Sí. bueno. E despois teño a Choré que probablemente sexa dos mellores laterais de toda a categoría e pode xogar tanto de lateral dereito como de lateral esquerdo, carrilero e o que queira. Entón, temos Juan de Dora, Choré ou David Carreira. A min pareceme imposible non quedarme con Eu Juan de tamén. Dora. Eu Eu aposto quedo con pola Carreira. Eu fago como Vieito, aposto pola xuventude de David Carreira. Sí, David Carreira tamén. Sí, eu sí. Hostia, é que se digo Juan de Dora é empate, quedamos cos dous. Tío, que che parece a ti? Ten que ser un, ten que ser un. Ten que ser o que che parece a ti, cabrón. Móllate, Pode ser para que móllate. non haxa empate nin desempate. Pero polo Ou simple podes feito de decidir que a creo Chari. No, eu creo que Juan de Dora non vai ter Sí, claro. Non vai ter o Mas protagonismo que... exactamente. eu vou dicir David Carreira tamén. Parece É un- unha gran fichaxe. É unha Juan, fichaxe Sí, sí, a min tamén, por suposto. do mellor que hai na categoría ahora mismo. Pero é que é eso. David Carreira creo que pode ser... Xa non este ano. Pode ser... Lenda, no montañar. Pode ser. Pois Estatua. Quedamos con David Carreira. Estatua en Bisma. Chegou a final de mercado e xa che digo, o sea, foi chegar e En empezar che- a xogar. Sí, sí. É que me parece aparte o Monta que é un equipo... Joder, que está moi ben para xente que veña do Fabril. Sí. Non sei, para xente nova, o sea, que parece un equipo que pode funcionar moi ben, tipo un tipo como Carreira aquí. Ou xente que queira estudar en Coruña e ter un equipo con facilidades para, Bueno, a ver, para seguir desarrollándose. A ver. O Montañés é un equipazo, A ver, E- a ver. E xa vos lo teño dito que traballan moi profesionalmente. Xente, Sí, pero xente que este estudiando en Coruña, que Equipo queira longo, xogar, que vaya a Oza, que vaya a Oriamar, que sin faltar No, respeto pero- a ninguén, pero refíreme. estamos falando do Atlético Coruña Montañés. No, claro. pero- Sí, bueno, pero era Refírome, eso refixos. chavales en proxección de División de Honra. Claro. Que ao mellor teñen varias ofertas. Vale, e compro tes xa, xusto compro montañeros. xa. Xogadores con mellor teñen que dar un paso ao lado porque non se poden permitir vivir un fútbol, Segunda vivir dentro ref. do profesionalismo. Vale. Mellor ten que estudiar, Compro ou xa, compro se xa. pode ser. Moi ben. Chavales, estudade, sempre. Sei que do fútbol non ides vivir. Sí, acabaredes vivindo como nós, como auténticos cracks. Pasamos ao Londres Club de Fútbol, onde temos boa Como metralla. auténticos cracks. Ostras, a mí o Londres encantou. Vide David Beckham. Veña, di o teu nome, por favor. Teño un nome, pero encantoume o que fichou, joder, Martín Rafael, Adrián Cruz, bla bla bla. Moito xogador, bo, aí. Pero eu teño a Luismi. Sí. 33 anazos, pero da igual, vende ser clave no ascenso do Ourense e xa leva 3 goles, non? Vieito, 3. Leva 3 goles, sí. E ano pasado marcou 5 no Para Ourense. sorpresa de ninguén. Xa ves. Goles. É que é boísimo. Vai ser É boísimo. clave no ataque, pode xogar Sí. na banda, pode xogar de media punta, dianteiro centro, ten todo a hora de A rematar. mí, o Alondres gusta moito o equipo que fixo este ano. Creo que é o mellor unha plantilla un pouco corta. Pero, que me parece, home por home, pareceme, non sei, despois do Combos parece un mellor equipo, home por home. Ademais é eso, Luis Mía como que buscou un equipo para chegarse a súa casa, el Sí. de Vigo, e pareceme diferencial, aparece sempre nos momentos clave, ademais, o ano pasado creo que aparece no Sí. gol importante do Ourense. É que Luis é... É moi bo. Moi bo. Moi bo, aparte é iso, que aparece nos partidos que hai que aparecer moitos veces. É máis, xa estivo no Londres. Sí. Correcto. Que tamén estivo outro, E que eu pintou tamén a cara aos apuntei. Orense. Sempre recordarei ese partido, que fomos á Estrada e quedei enamorado de Luismi, é verdade. Boísimo. Pero para min ten unha posición moi definida, Detrás un punto ou dianteiro, centro. Para min é dianteiro centro. Eu vexo en terceira sobre todo, si que vexo de Dianteiro, dianteiro sí. centro. O mellor nunha categoría máis alta non tanto. Claro, que pasa que está Manufre, sabes? Manufre está sendo moi importante como dianteiro referencia do Londres, entón ao mellor pois ten que adaptarse a xogar con el, a vir un pouco máis a tamén, recibir. tamén é un xogador polivalente, Sí, Luis. ten calidade para xogar aí detrás, pero bueno. Probablemente. Eu quedome con Luis e partía apuntado tamén a Adrián Cruz, porque, bueno, sempre me parece un xogadorazo espectacular. E aos seus 38 anos é un pouco por romanticismo tamén, porque saiu de xuvenís do Alondras e xogou o primeiro ano de sério xogou no Alondras, ano 2006-2007, antes de fichar polo Pontevedra. Cando o Choveu. campo estaba ben. Cando o campo estaba ben. Sí, señor. Pois a verdad que Choveu un pouco. que Adrián Cruz é toda unha institución, Sí, procede unha lenda do do fútbol Arenteiro, en primeira ref. Quedamos con Luismi. Sí, por suposto. Pois Indudable. pasamos ao Clube Deportivo Boiro, que Estamos tamén quedando con moitos atacantes, Bueno, sí, eu aquí teño un central no Boiro, por exemplo. Sempre fomos moi Parecemos moi de tirar pa o diante. France Football,
Xa ves. Bueno, sabes. eu dixen 2 ou 3 laterales, xa. Sí, É verdade. David Carreira, medio centro. Bueno, hai Hai de todo, hai consignas. A ver o Boiro, que nos fichou o Boiro? Pois eu teño no Boiro destaquei a 2 homes. Aí fichou tamén bastante. Creo que é un equipo que vai estar este ano loitando, ou debería estar loitando polo menos polo playoff. Eu destaquei a Diego Enjamio, que é, non sei, un xogador que me encanta de sempre, procedente que ven do Lalín. Creo que este tío en cada sempre, cando está nun equipo de terceira división é importantísimo por ese equipo, sexa cal sexa. Sí. É un xogador que na categoría é un escándalo. E teño apuntado tamén a Gonzalo Landeira, un medio punto de 21 anos que Non arrancou de procede- todo ben ou que? Arrancou ben, Landeira, non? Sí, está sendo importante para Tizón, leva un gol de feito. Este fin de semana. Hai dous. Hai Pois non dous. sei se- Hai No, dous, este fin de marcou Iago Hai Martínez. dous, hai dous. Sí, Hai dous. xusto. Futebol ser fai 2. Eso, pareceme xogador procedente do Compos, pareceme que vai ser moi importante tamén no Boiro, un xogador novo, tal, Loitaron moi bo, por ele, calidoso. Pero quédame con Enjamio, porque me parece me encanta. É que Feito, Javi, Landeira foi un xogador que eu Moi pretendido. pensei que iba Quedar. que iba a quedar. Que iba a quedar no Compos, non? Sí. Sí. Xa ves. Pois De eu, hecho, mira, creo que o comentáramos nalgún episodio do ano pasado. Joder, que estaba moi ben, estaba ben valorado no club, non? Sí, ben valorado no club e ben valorado na terceira que eu quería a todo o mundo. Sí, sí, sí. Ao final levou no Boiro, que tamén levou para min a un dos mellores centrales da categoría, como Iago Martínez. Iago Martínez ven de xogar no Bergantiños en segunda ref e, joder, é un tipo totalmente incombustible. Eu recordo que este tipo xoga todo. E de feito este ano no Boiro está xogando 90, 90, 90, 90 e gustame moito. É un tío con xerarquía nesta terceira e que marcou xa esta fin de semana. Eu quedo con Iago Martínez. É importante eso nun xogador. un líder, Eso que dis de 90, Xoga 90, todo, 90, non se lesiona. 90. Eu a verdade que me gusta moito este tío, que ten 28 aniños só, Bueno, só. Sí. En su prime. Só. Sí, en su prime, sí. No, está por chegar. Sempre está por chegar. O mellor está por chegar. Que decides? Con que nos quedamos? Eu Aquí hai quedome metralla, con Diego Enjamio. Eu tamén, con É que me Enjamio. parece un Me xogador parece top. totalmente diferencial. Vou comprar, é que eu son tamén amante de Diego Enjamio. A ver, Diego Enjamio o que pasa é que está demasiado fuerte. O sea, Diego Ten Enjamio... unhas pernas. Sí. Como lle chamamos? O tractor de Boqueixón. Sí, Non é de o Boqueixón? sea, Diego Enjamio é un xogador que dis que vaya onde vaya sempre xoga todo e O que queiras, Diego. moi cotizado, tío. Aparte sí que é verdad que velo sempre nesa posición de medio centro, eu creo que sería un grandísimo lateral, dame a minha sensación. De verdade, de todo, de penso. central tamén. Eu De verdade creo que penso. casi en calquer sitio, De de verdade medio campo penso. para atrás, en calquer Tío, sitio. E tamén Sí. chega. Iba a facer ben. Ten chegado tamén, Recordo sí. no Arzúa, tío, era unha cousa Corpea moi bestial, ben, corpea bestial. moi ben. De feito, creo que este ano xa se estrenou tamén como goleador. Bestial. Sí, por que Eh, non? Diego Enjamio. Todo o mundo, todos os xogadores falan ben del, o sea, é unha cousa E como boa xente tamén, eh? Sí. moi importante. Eu quedo con Diego Enjamio tamén, veña. E pasamos ao Lugo B, parece vos? Sí. Eu aquí teño que, bueno, que o Lugo, ben sabes ti, Eros, que explorou Fixo un... canteiras de España. Sí, Explorou mercados sí, así. non canteiras galegas, sino canteiras de España. Sí, a canteira do Lugo dura hasta xuvenil, non? Ti que estás por Sí. aquí, por aquela zona. Eu quedei con Bueno, Malaya ahora Alcalde. está Arauca Mala, que ten moi boa pinta no Xuvenil Honor, que xa fixo pretemporada con primeiro equipo, pero eu tamén quedo co Ibe teu tamén. nome. Pero Ibe. que é eso? O sea, eu hai algo aquí que un mini debate, Mou, non estamos falando deso, No, sí, Vais bueno, a Pero rasgar o está día. ben, Unha no, cousa está moi ben. rápida, unha cousa moi rápida. Eu non me vou posicionar, vou facer a pregunta aberta para que vos expliquedes. Isto de un filial, no? Lugo B. Sí. Como vedes que se nutra? Xa non é que se nutra, porque se te nutres en X posición que ao mellor tes un pouco máis pendiente, pois mira, igual o podo chegar a entender. Creo que xa se está vendo o que penso. Pero que faga o equipo a través de produto foráneo. A ver, eu... Bueno, primeiro, o sea, creo que... Non te me estendas moito. No, pero creo que o Lugo que fixo este ano foi cambiar o seu concepto de filial, porque sí que é verdad que anos anteriores pois tivo xogadores que Filiais. Arraigados en contrastados Galicia. na terceira, como Maceira, como Lansade, como... Ahora este ano pois decidiron optar por outra opción, entendo que para outro tipo de rentabilidade económica, non o sei, e optaron tamén polo modo de eses xogadores que levaban moitos anos no club, pois intentar cedelos
É o caso de Rubale no Bergantiños, é o caso de Fernando Freire en Sarria. Eros, que opinas? No. Eu opino que é un modo diferente de ver as cousas, que hai que ver se sale ben ou sale mal. Polo de agora deron na clave con un xogador, Adai Alcalde. efectivamente, que creo que está sendo para min unha das grandes sorpresas. Non contaba con un rendemento tan inmediato, un xogador que xa estivo en varios filiais, que ainda é moi novo, e que creo que 5 goles en 7 partidos. Está en bo estado de forma, non cabe dúbida. Eu, polo que preguntou o Mou, quería apuntar que me parece que é un movimento un pouco obrigado do Lugo tamén. Ao final estás en Galicia, tampouco hai tantos xogadores, estás competindo con Depor e Celta. Entonces creo que o mellor pois é unha necesidade ter que buscar as castañas foras tamén. Sí, é David Páez o que se encarga desa xestión da canteira e tirou por esta nova xestión. Ele é coñecedor, supoño, de canteiras fora de Galicia e, bueno, a ver se lle sae ben. Ao mellor saca un par de xogadores vos ou fai caixa en uns anos. Aquí, non non sabe. sei, en cadetes infantis ou en xuvenis é moi complicado. O Lugo ten que ter complicado o Compos, o Racing de Ferrol, o Pontevedra, levar un xogador bo. O sea, Dá pa debate. Os dá pa cracks debate. están onde están. están onde están, o Depor e o Celta. Creo que quedamos todos aquí con Adai Alcalde, que foi un acerto, Sí, correcto. parece. Eu puxen a Ibe tamén, pero Sí, sí, eu tamén, a Dai espectacular. A min Ibe tamén me gusta moito, Ibe está moi ben tamén. Vale, quedamos Moi con ben. Adai. Sí. Perfecto, pasamos ao Estradense. Eu aquí non quero falar demasiado porque xa vos lo digo. Dani Pedrosa, Non de ten manual, moita- un dos mellores futbolistas Sí. da categoría, sustituye el só a Gamarra e a Jaichenko. Bueno, tampouco é. Ala, Eso é Eres así. un tremendo flipado, tío. Eso non é así, pero É bueno. así, é así. Que va, Eres un no. tremendo A flipado. nivel goleador, xa vos lo digo. A nivel goleador pode ser, pero o sea, que vai marcar os mesmos gols que Gamarra e Heichen xunto, non creo, 20 goliños. pero 20 bueno, goles. os tres fichou ben, por Sí, tamén. sí, sí, Eu creo sí. que hai mellor equipo este ano que o ano pasado. Correcto. Eu, por E, exemplo, destaquei tamén a Gerard, que é un xogadorazo, o sea, rapidísimo, aparte que é rapidísimo ese Sí. tipo. Está collendo confianza. O que pasa que, claro, son fichaxes tamén novos, a xente que xoga pola banda. É que non coñecemos tanto. Os ¿no? extremos están en a estrada, están esos Moreno, Gosende, esa peña. Está empezando ahora Sí, señor. a destacar un pouco. Está empezando a coller confianza e Gerard é un deles. Pero sí, evidentemente Dani Pedroso, o sea, o Estradense a referencia do Estradense este ano é Dani Pedroso. De maneira moi clara. Coincido completamente con vos, pero non coincido contigo, Cabo, en que Dani A ver, é unha Pedrosa, eu creo- exageración, é unha o sea, exageración, pero dentro de que En para cifras- min mellora futbolísticamente aos dous. En Tanto cifras, se xogase na banda de Jaichenko como se xogase en punto como está xogando, vai nos mellorar a nivel influencia no equipo. O ano pasado era máis eso coral, pode era ser. por rúa, Jaichenko, Ten moito Gamarra. máis, sí, ten moito máis influencia. Pero Sí. moito tamén é por isto, porque os rapazes, polo que digo eu, porque os rapaces que xogan con ele arriba, son chavales novos que están empezando e ainda están collendo confianza. É verdade. E que é certo que Pedrosa agora, joder, ves a Pedrosa baixando a medio campo a recibir o balón. Claro, eu tamén quedo con Pedrosa, non cabe dúbida, pero bueno, creo que É unha exageración dentro de todo o que digo. total, xa, pero é por total. queimarte un pouco. Entendede. Estaredes de acordo que Pedrosa é dos mellores da categoría. A mí é o mellor dianteiro. sin que Bo tengo. xogador, bo xogador. Deixamos aí entón a Pedrosa e pasamos ao cuarto clasificado, o Somozas, que non empezou ben e fixo uns fichaxes tremendos no verán. é un Eu teño mercado. apuntados moitos e despois deixoche decir a ti rápido Vieito, eu vou decir, é que teñen Iván Guerrero, Quique, Lucas Faneo, José Pérez, Cabarcos, Iago Domínguez. Sí, sí, cae moito. Despois digo con quen quedo, que aínda non o mencionei. Ti que dis? A ver se temos o mesmo. Pois eu tamén, mencionei tamén a todos estes, Quique, Fanego, todos estes. Pero despois de destaquei a dous. Destaquei en segundo lugar a Iago Domínguez, porque porteiro que o ano pasado era suplente no Compos, pero está sendo titular este ano, leva 6 gols en 7 partidos, estaba xogando moi ben. Encaixados, Encaixados. Bueno, encaixados, evidentemente, Sí, sí, claro. sí. Bueno, se os marca... Me cago en 10, que porteiro. Pero destaquei a Aldán, que me parece, que me é un xogador que me encanta este tipo desde sempre. É outra perla da frutífera, como se di? Froitífera. Frutífera. Froitífera. Bueno, da canteiraza que ten o Celta. Xa ten unha experiencia, a pesar da súa xuventude ten unha experiencia xa contrastada en terceira, estuvo no Arzúa, no Somozas, o ano pasado no Sigüeiro en preferente, e parece un auténtico xogadorazo. O ano pasado... Bueno, estaba no Noia, perdón, o ano pasado. Que o fixo moi ben tamén. Moi ben. O mellor. Un dos grandes artífices da temporada do Noia. Unha desas baixas do Noia. Sí, quédeme con Aldán, porque aparte parece que é un xogador que nas temporadas sempre vai de menos a máis. Pois se vai a máis, menudo, tío, porque xa vos digo, para min é un futbolista que está
era unha peza moi codiciada no mercado, fixo un temporadón en Noia, ten só 24 anos, pero é o que dis, moita experiencia, neste Somozas conecta o centro do campo coa dianteira e empezou como un tiro e quedou con Aldán Naval, sen dúbida, Eu gustame moito Aldán, gustame moitísimo Fanego, tamén. pero non podo evitar quedarme coa motocicleta Con Cabarcos, do fútbol galego con Alex Cabarcos. É que me parece un xogador É que tamén anda fino completamente José Pérez. espectacular. Tampouco está xogando demasiado, creo. É raro, Barcos. porque sempre xoga todo. É deses que tampouco se lesiona, non sei se está tocado ou algo. José tamén é un Sí. fichajón. E Iván Guerrero, canteira de Depor, é boísimo. É boísimo. Fichou moi ben os Somozas este ano. Aldán Naval. Sin máis, non queres dicir nada máis. No. Pois quedamos con Aldán. Solo hai que ver un partido dos Somozas. taconazo que deu hai 2 semanas. En Alondras. Sí, contra o Londres. Suficiente. Perfecto, pasamos ao Racing Vilalbés, que penso que imos coincidir, aínda que eu... Creo que é dos equipos que menos se reforzou. Sí, correcto. Eu teño Pablo Trigo, evidentemente, arrincou como un auténtico crack, como un furiño. Supoño que imos coincidir todos. Sí, eu creo que só fichou a Pablo Trigo, a Sergio Tero dos Somozas e a Álvaro Herrero. É que os fichaxes que fixo Que non Vilalbés, son malos fichaxes ningún dos tres, pero que non saltan esos tres. o Vilalbés optou por facer unha plantilla moi curta. Optou ou viuse na obriga? Viuse na obriga, Bueno, probablemente. Viuse na obriga. 50-50. Viuse na obriga. Onde sí que fichou foi rapaces do filial que sí que están axudando en Outro Lugo. entrenamentos e completando convocatoria. Ficharon de canteiras de España tamén. No, de canteras de España, no, de canteiras da Chaira. Eros, con quen quedas? Con Pablo Hombre, Trigo? con Pablo, evidentemente. É que Pablo Trigo me parece que esta temporada vai ser o mellor xogador da terceira. Ao empezar Ostras. empezou de leva 5 goles, non? Aí queda eso, Vai ser o mellor xogador da terceira. Moi ben. Pois eu tamén teño a Álvaro Herrero, como decía Vieito, porque, Eu tamén. joder, está dando moito. É un tipo que está sorprendendo. O ano pasado estivo no filial do Lugo, un tipo que, cando era máis novo, prometía Estivo en moito. Sarria, Sí. filial. Exacto. E empezou moi ben, está tirando o balón parado, leva, que, 3 goles? Leva 3 goles, asistencia outro día tamén a balón parado. Se sigue este nivel, o sea, se siguen Pablo Trigo e Álvaro Herrero, as dúas fichaches, funcionando este nivel, o Racing Vilalbés podería entrar en playoff. Pero ten que manter o nivel. Pero para min, mira, hai Por que te unha... ris? Porque hai unha semana non dixeches eso. Home, claro que non, evidentemente, porque eu non contaba co nivel que Pero- está dando Álvaro Herrero, en concreto, por Pero exemplo. mira, hai unha fichaxe que non foi fichaxe, pero que é moito máis importante. Santomé, Vérez. tamén. A volta de Vérez tamén dá moito nese vestiario. Sí, joder. Inda pero que non é fichaxe como tal, Xa, sí, pero sí, leva máis toda de razón. ano e medio sen xogar. Outro de titular por primeira vez, Sí. espectacular, a verdade, Vélez. Eu supoño que quedamos todos con Trigo, non? Sí, Con sí. Trigo, sí. É que ao final é unha influencia nestes Sí. primeiros partidos que A min está que me ten o Vilalbés así. Aí. sorprendendo moito Álvaro Herrero tamén, de Sí, verdade, sí. moi importante A min tamén. Tiña apuntados os dous, pero A min tamén, Pero e Trigo alégrome é- moito por Grata Álvaro. sorpresa polo Vilalbés, alégrome e por Juan Rodríguez o míster tamén, a verdade. Moi boa gran xente en amigo teu. Miranda. Outra fichaxe. No, pero coñecémonos e sempre me tratou moi ben. Moi bajo. Ti coñeces a Juan Rodríguez tamén. Bueno, pasamos ao Arousa, onde eu teño unha fichaxe. Ti que dis, Vieito? Que tes? sí, eu tamén. Eu teño, que é un xogador que me encanta, que é Gabri Palmás. Pensei que ibas a decir a Marcos Remeseiro. Tamén o Supoño teño- que estamos aí e Teño apuntado tamén, pero é que me quedo máis por Gabri Palmás porque sempre foi un xogador que me que te morou. que me molou porque me parece listísimo, que me parece listísimo xogando. É un pillo, Pareceme inteligentísimo xogando. Sí, é pilla, E parece un xogador que non ten, sabes, que non ten unhas condicións espectaculares, sabes, que non é un 10 en nada, pero que me parece un xogadorazo por eso, pola inteligencia que ten xogando. Tú de acordo, sí. Quédome con Gabri Palmás, que creo que vai ser moi importante este ano. Bueno, tamén tiña apuntado tamén a Reveseiro, obviamente, que é un xogadorazo. Tamén os dous porteiros, a Chema e a Manu Figueroa, que son fichaxes con moita proxección con os dous. É Alex Rey, non vos olvidedes. Tamén. É que é tremendo. Pero bueno, eu teño a Marcos Remeseiro, quedo con el porque é un futbolista de calidade invexable, esa zurda é tremendo, toma o balón parado, ten 33 anos, creo. Está xogando todo. Creo que é o futbolista con máis minutos de todo o Arousa,
superando a Chema. Creo que leva 800 minutos xa. Chema sí, porque estuvo mal. pero Claro, sí. bueno. E, bueno, sabe o que ascender, no Berga moitos anos, moita veteranía. Sí. Sí. Remeseiro moi top, moi top. Todas as facetas do xogo domina o tipo. É mellor remeseiro que Gabriel Palmás, pero Sí. por unha cuestión de Gusto romanticismo persoal. que debo con Palmás. Perfecto. Eu quedo con Remeseiro. Pregunta, Edgar... Tamén. Bueno, Edgar, é verdad. Home, claro. Non xoga ao fútbol ou que? Vas quedar con Non él. me acordaba de Edgar Edgar, é Redondo verdad. non xoga ao fútbol. Xogadorazo é grandísima persona. Dura pérdida para o Vilalbés. Un dos mellores centrais da categoría, para min, e... Edgar. Vale. É un entón, tipazo como a copa dun pino. Quedamos con Remeseiro entón porque somos dous contra un Palmás Edgar. Sí, pero é que non me acordei de Edgar. Ah, venga. Ai, pois a ver. Así que vou Tienes que votar a ter- Edgar. ter feitos deberes. Escoita, dixo Edgar, quedamos con Edgar. É o que hai. Vale, pois quedamos con Edgar. É que non me acordaba, tío. a cabeza. Moi bo central. Perfecto. Gabri Palmás vai meter moitos goles. E que a min Xa os Gabriel meteu, Palmás é que- parece un xogador... Sí. Aparte, tal como xoga o Arousa... Vai Vai enfiar meter moitos goles. necesario para o Rousa despois da marcha de comparada, por exemplo. Sí. Sí, moi ben. Pasamos ao último equipo que é ese de Compostela. Claro, é que no Compostela a cousa é podemos Moita elegir a moita quen que iramos. continuidade. É que literalmente ao mellor de 10 fichajes, eu creo que hai 10, 11 xogadores que os pos en calquera outro equipo e serían o mellor fichaxe. Isto é unha... Sí, é que a ver, está un pouco unha cuestión de gustos de cada un. Sí. Eu, por exemplo, apuntei a que é eso, é que hai, joder, Cañi, Charlie, Sandy, o sea, A selección, Cobo. a selección de terceira. Sí, eu quedeime con Juan Parapar, que me parece un auténtico escándalo de xogador. O sea, un xogador que está moi por encima Xa ves. desta categoría. Moi Home, por encima. Pensade que o furiño máxico foi Pablo Porrúa ano pasado. Sí. E este ano non está xogando porque ten por diante Armental, Parapar, Antón Guisande. Sí. Bueno, neste partido xogou, Claro, Sí. porque Antón se lesionou. aproveitou unha lesión. Pero é o que o tema. O rato de verte a mirar. Porrúa vai ser importante. Porrúa vai ser moi importante. É sempre Eu creo que importante non, pues, eu creo que Sí, Secho xa o dixo. Eu creo o sea, que non. Secho dixo, Secho ten pero- que dicir eso, pero é eu creo que non. Pero eu creo que tampouco. Tío, é que haya unha lesión que xa este fin de houbo E aínda e va a así- ser importante porque foi o primeiro en entrar. Porrúa é o xogador número 12. No, para nada, olvídate. Estás equivocado. Por Rúa xogou pouco, moi pouco. moi pouco. Bueno, É creo dos que xogou últimos- dous é dos partidos. últimos cambios, é dos porque últimos cambios. porque arriba hai moita metralla, pero se falla alguén dos de arriba, Entre outro. non, oh. Sí. Bueno, vale. Bueno, vale. Pois eu Quedo con Pois- Porrúa, tío. No, eu non quedo con Porrúa, quedo con Alex Cobo, que me parece que ten moita importancia a súa fichaxe, foi un golpe en riba da mesa porque quitas yo a U de Ourense que está en segunda red. Traes o porteiro menos goleado, que probablemente sexa o mellor da categoría con Santomé, Chema e con Borja Rey e Ah, sí. Por que te ríes? Porque xa che 25 nomes. Escolleron aquí todos, joder. Ostras, pois sí. Hai que tratar ben a xente. Oye, pero é verdade que son os mellores. Decidime un porteiro mellor que estes 4. Para mí non hai, Bueno, pois para mí é un nivel segunda ref de manual e pois é un golpe en riba de mesa. Nesta categoría hai que ter un bo porteiro. Alex Cobo. Está ben. Estou Pois eu contigo. para par, fijo. Eu vou ser máis indie, me parece, ca miña elección de fichaxe, porque eu quedome con Maceira. Maceirista, É que é un xogador Moi que bo. me encanta, que o ano pasado no Lugo B foi unha bomba, pero que xa o leva sendo moito tempo, que hasta me parece difícil de comprender como en certos momentos non tivo ningunha oportunidade co Lugo primeiro equipo. Bueno, eso hai que estar dentro dos vestuarios para sabelo. Bueno, pero Moi ben falado, chaval. Sí, señor. Veña. pero creo que é o paso que eu o ano pasado pensaba que Maceira tiña que dar, ir a un xigante da categoría. Sí, estou de acordo co de Maceira, a verdade. Gran dianteiro, Ex do Choco tamén. Sí. Sempre marcou goles. É que non sei que dicirche de Maceira. Está sentando a char. Unha torre é Ya que altísimo, dixeches. Para par. Para par, Maceira, Cobo. E ti, Mou? Pois vai haber empate. Cuádruple empate. Sí, vai haber empate. Eu non teño nin idea de quen dicir. É que é moi complicado, verdad? Que é unha selección. O que é Compos é unha selección. Non teño nin idea de quen É moi dicir. complicado. Vou dicir a 27 xogadores, pero Sí, todos. voume quedar co que creo que pode ser teño dúas debilidades neste Compostela. Un é Uzal, Oi, que boa fichaje. Sí. un é Uzal que me parece equilibrio puro e duro
Xoga absolutamente todo, creo que non se cambiou ou igual Coñece moi ben Secho. Sí, claro. E calquera que vexa o fútbol cos ollos abertos é que é un xogador top, absolutamente Sí, top. para velo hai que abrir os ollos. Sí, sí. Pero bueno, despois Antón Guisande Xa. É que é outro. É que é iso, é que ao final A isto miña é- debilidade, Guisán. É que Antón volvemos, Guisande para min é É o segundo que tiña apuntado despois de Cobo. para min é un xogador especial. é que volvemos ao mismo, o sea, Eso é que dixo Gil Sánchez Jeremai. Sí. É un xogador especial. Tal Pero, cual. pero eu con Antón non teño unha relación especial, tristemente aínda. Aí de momento. Pero vale a ter. Guisán con ¿verdad? Jeremai, si, eu con Antón non. Algún día cando Guisande sexa moi veterano e ti sexas un adestrador consagrado na terceira e chames a Guisande para completar equipo e tal, aí seredes colegas. Guisande, ti sempre serás chave no meu equipo. Antonciño, bueno. É que volvemos ao mismo. Compostela é que hai 12, 13 xogadores que tú pos en calquer outro equipo dos 17 que falamos e serían chave. Serían o mellor fichaxe. Pois non nos imos quedar con ninguén porque é que é eso. En todas as liñas, ademais. Si, para ver, para min o mellor fichaxe é a renovación de Pablo Crespo. Está ese. Eso hai que Sí. dicir. Sabía que ibas a decir. Sí, sí, hombre, por Pois, supuesto. pois aí queda eso. Quen credes que A mellor fichaxe de toda a liga? a mellor fichaxe, sí, a mellor fichaxe, dúas cousas. Quen é para os furiños? O mellor fichaxe do Compos. Que hai moita xente do Compos que non sigue, é verdade que é unha cousa que é interesante, Sí, porque non é Sí. fácil, Que deixen nos comentarios. Que o deixen nos comentarios e despois tamén cal foi a mellor fichaxe de toda a terceira. Eu mollome, para min Dani Pedrosa, non Sí, está. para min tamén. Para ti tamén. Sí, a ver, Para ti tamén. Joder. Ten que decir Dani Pedrosa. Tengo que decir Dani Pedrosa, pero que aparte, Para- bueno, creo, o sea, creo que é. E aparte, aí Para min pareceme, o sea, que se que ten que ser moi complicado sacar a Dani Pedrosa este ano do Boiro deste ano, Sí. que fixo un proxecto para ascender, para traelo para a estrada, que é un equipo que ao final perdeu a Porrúa, perdeu a Gamarra, perdeu a Jaichenko. Non se ten en conta eso. O traballo que tivo que facer a Dirección Deportiva do Estrense para fichar Aí a... non sei se hai cartos, se hai proxecto, pero non sei que lle deron a Pedrosa porque lle Ou deron a estrada, ambas. pero algo deronlle. ou ambas. Perfecto. Ou ambas. Pablo Trigo. Estás con Pablo Trigo. Que vai ser o MVP da tempada. Pode ser, Vai pode levar ser. o furiño máxico e volveremos a este vídeo. A ver, Mon, ti que dis? A ver. Antón Guisande. Moi ben. Pois deixamos aquí o vídeo que se alargou un pouquiño. Deixad os vosos comentarios con algún futbolista que seguro que se nos esqueceu algún. Seguro. Que o deixen aí, que se nos pasou polo radar e non nos dimos conta. E nada, que gracias por ver o vídeo e que vos amamos, joder. Que coño? Dios! É que Eso, ¡Qué bonito, Dios! Corta, Dari. cando se canta a boca. Sí, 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 sí. Corta ese, Dario. Pon Estuvo blanco a punto de lambero. Sí, comelo. negro. Bueno, eso. Despedido o vídeo vos, eu estou ata os huevos. Pues nada, rapaces, seguídenos en todas as redes sociais e aquí estaremos laretando outro día máis. Correcto, falando do fútbol. Que máis nos gusta.